Para que o conto non remate así, o pequeno comercio lanza unha chamada de atención. Sen el, a vida das vilas é menos vida. Durante toda esta xornada, moitos establecementos da nosa contorna, como por exemplo en Vila García, empapelaron os seus escaparates creando a sensación de abandono e desertización comercial. Os seus responsables reivindican que os seus negocios crean comunidade que tamén activan a economía. Advirten ademais que sen eles crearíase un efecto dominó. Tras de sí, irían caendo outros sectores como a hostalaría. Que haxa comercio é bo non só para os propios comerciantes, sino realmente para toda a cidade. É un tecido comercial ou un tecido económico que realmente repercute directamente na economía da cidade. O sea, somos moitísimos. Un dos principais inimigos que atopa o pequeno comercio máis alá das grandes superficies son as vendas a través da internet. Dende o sector piden á cidadanía máis concienciación. Lembran ademais que cando é a xente a que recorre a eles para fins sociais, sempre atopan no comercio local un aliado. Que se den conta da necesidade que teñen de que nas calles haxa luz, de que cando teñen lotería que vender non a van a vender por internet, os clubs deportivos, de que cando hai que axudar en algún tipo de axuda social ou colaboración en algunha entidade social, son os pequenos comerciantes os que están aportando o seu granito de arena. Cando facemos unhas festas, os que realmente promocionan as festas da cidade son os comerciantes pequenos. A campaña está a chamar a atención de moitos dos que paseaban hoxe baixo a chuvia polo centro da cidade. Case que todos os establecementos asociados á zona aberta participan na acción. Con eles, moitos outros que se sumaron á iniciativa. Está resultando unha campaña impactante. Non esperábamos que chamase tanto a atención, pero bueno, a verdade é que tamén se sumaron moitísimos establecimentos, tantos da asociación como os de non asociación. É moito de agradecer que a xente colabore nestas iniciativas que eu penso que van facer tomar conciencia do que é o pequeno comercio. As cristaleiras das tendas permaneceron cubertas durante toda esta xornada. Este é a primeira ocasión na que o comercio Vila García empapela os seus escaparates. Á campaña sumáronse tamén moitos outros establecementos do Salnés e Umia, como en Cambados, en Cuntis ou en Caldas de Reis.